Vexo que o formato é grande. O formato é grande e é parece para pequenos. Parece que sempre falamos, é que é grande, é que é pequeno, é que é moi manexable, pero eso tamén, a pregunta tamén é, ten o seu. Ti tes algún superpoder? A que te refires claro, co superpoder? Igual, porque vamos a ver. Non podo volar, non podo estar en moitos sitios á vez, non teño mellor, forza... O mellor tes paciencia, ou tes curiosidade, ou tes valentía... Iso tamén sí, é un bueno, superpoder. Sí, sí. Ah, entón, Diches. Non son superpoderes de forza, nin de heróis... Non é algo que podes facer nin de heróis así, que coñecemos, non, os poderes dos heróis, sino que son os poderes de todo o mundo. Pois este libro falanos así, titúlase O Gran Libro dos Superpoderes, e o que fai é contarnos, mira, cada páxina é un superpoder, pero ao mesmo tempo é unha pequena historia que o que fai é explicar aos rapaces que é ese superpoder. Por exemplo, mira, abrimos aquí, pois Elena gustalle moito contar historias, contas moi ben, e entón están todos aí esperando, cheos de emoción, atentos a ver, non? E entón o superpoder de Elena é contar historias, por exemplo. Ah, e ademais as ilustracións son moi bonitas, moi expresivas, Despois, un superpoder tamén é optimismo, non? Anda, pois... Porque é importante encaralas, sobre todo as adversidades, non? Collelas... É o xeito máis fácil, ao mellor, de poder superalas, non? Pois, por certo que sí, pero non sei se se aprende a ser optimista ou nace sendo optimista, ou valente, Eu creo que se pode aprender, efectivamente. Algunhas cousas nacen con nós, non? Si temos... Sí, é certo que hai superpoderes como da música ou do baile para que todos non servimos, a Xo Digo, por exemplo, non? Eso é verdade, non todos temos oído musical, ainda que nos guste a música. Pero bueno, é outro superpoder. O humor, non? Todos temos o don de ser graciosos, non? De contar chistes... Bueno, pois este libro nos conta unha historia pequeniña, cada un é un protagonista, e que ten un deses superpoderes. Entón, ao final, incluso trae para os rapaces, trae aquí, pom, este é a lista de superpoderes que saen no libro, cale o teu? Entón, porque podes ter máis de un? Sí. E aparte, pom, non temos por que ter un só superpoder, podemos ter máis. Pensa un pouco e escribe máis superpoderes. Claro, non só os que venden o libro, estos son uns exemplos, pero pode haber moitas máis cousas. Entón, poden ter, calquera neno pode ter outro superpoder, escribe aquí o seu superpoder e incluso a historia. Pois bueno, pois está moi ben, non só vamos ler, sino que tamén vamos a escribir con este libro. Ilustracións de Rocío Bonilla, que falabas das ilustracións. Sí, e Rocío Bonilla, desde logo, que son unhas ilustracións moi bonitas. E despois o libro é un libro moi fermoso, moi ben maquetado, con unha letra moi boa para ler calquera. Sí, como realmente son como historias curtas. Moi curtas, que se leen rapidamente. Podemos decir que para todos os nenos, incluso pequenos, sí. ¿Verdad? Porque sí, porque se pode ler sin problema. Podese ler, e senón tamén o poden ler eles. Pois, xa saben, os máis pequenos e os maiores tamén. Tamén podemos buscar tamén eso, podemos si temos buscar, algún superpoder. Si desenvolvemos algún superpoder, pois xa saben, busquen o seu poder, o superpoder, e sea un héroe normal. Pois xa sabe, León.